Todo fluye. Nada permanece. Benvido. ¿Estás listo? Moi ben, pois túmbate. Iso, reláxate e pecha os ollos. Dime o que ves. Nada. Deixa agora a tua imaginación e dime o que ves. Non sei, vexo escuro. Olvida os teus presuizos e cree no poder da mente. Outra vez, dime o que ves. Vexo un unicornio. Un unicornio co peliño rosa. Ben. E que fai o unicornio? Está cagando unha bosta. De que cor? Marrón. De que cor vai ser a merda? Vale, pero contame máis, que hai ao seu arredor? Hai moita xente e levantan culleres. Están como expectantes. Curioso. Que lles pasa? Creo que teñen moita fame. E o unicornio? O unicornio segue como cagando sen parar. Todo é un pouco triste. De verdade é que non hai nada agradable? Bueno, si, as mulleres están todas desnudas. Teñen as tetas grandes. Moi grandes? Inmensas. E como teñen os seus pezóns? Pois depende, hai uns pequenos, picudos, rosados... E crees que son brandiños ao tacto? Como? Imagina. Si, bueno, non. Mais ben son como duriños, como viscolas. Redondiños. Como? Redondiños, lánguidos, engurrados. De toda clase, pero... Coa pel suave e tenriña. Depende. E os seus pés? Amorfos. Non pares. Bueno, pois... Listo. Quedamos a semana que ven ás 5, non? Veña. Ata loguiño.